20 desempregados boirenses volverán beneficiarse do Obradoiro de Emprego Torre Goiáns, que porá en marcha o Concello a finais deste ano. A Consellería de Promoción de Emprego e Igualdade vende confirmar a concesión dunha subvención por valor de máis de medio millón de euros, que permitirá impartir os módulos de repoboacións forestais e tratamentos silvícolas e instalación e mantemento de xardíns e zonas verdes. É o terceiro ano que nos conceden este tipo de obradoiro. Este ano hai unha novedade que non só vai ser de forestal, sino vai que ter forestal e tamén xardinería para uns proxectos que queremos acometer, como pode ser na Casa da Cultura, que dizer, no Parque da Cachada, e, bueno, a verdade que agradecidos e, bueno, e xa traballando para poñer en funcionamento ese novo obradoiro. A verdade que estamos contentos con esos dous que terminaron, porque os rapaces non só estuveron traballando e formando, sino tamén que redundan en beneficio dos veciños e veciñas Boiro o traballo que realizan ao mesmo tempo que se están formando, non? Ademais de formar os 20 alumnos que recibirán un certificado de capacitación profesional para facilitar o seu acceso ao mercado laboral, o Obradoiro permitirá o acondicionamento de numerosas zonas verdes do municipio. Traballarase principalmente no Parque da Cachada, aínda que tamén se dará continuidade a outras actuacións xa iniciadas, como as de Neixón ou a contorna de Goiáns. Fixemos un bo proxecto e o que estamos facendo é mezclando o tema forestal ca xardinería, non? Por iso, un dos obxectivos principales co seu traballo darlle un cambio o que é o Parque da Cachada, non? Para que conjugue esos dous modelos de forestal e tamén de xardinería. O Obradoiro terá unha duración de 12 meses, durante os que os alumnos contarán cun contrato de traballo a tempo completo de 40 horas semanais. Para participar é preciso estar inscrito como demandante na Oficina de Emprego.